Tedes que contarnos eso tamén, o de que ides a clases agora. Ai, pois si, mire, eu... Aí levan que ser de 12 anos. Pero se non sei nada, pero de 12 anos. Ou máis, Eu levo menos porque eu... vendemos o restaurante e vendemos o barco. E despois retirámonos. Empecé despois deso, pero eu que levarei 6 ou 7 anos. Mais ou menos, por aí levarei 7 anos. Mais ou menos, 8, non sei. Pero eu vou todo, Pois, oiches, unha volta que botaches, esa cantaba a tua nai. A do arroz con leite, que sí, porque a miña cantou, este no vídeo ten... Non me acordo, ainda me de acordar. Por ir de noite caí na lama, por unha nena que namoraba. Sempre de noite fora de día, talandeaba e non caía. E non caía, e non caía, ai la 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 la, ai la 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 la. Pois viña, como sei que che gusta o arroz con leite, o día do meu santo convidareite, convidareite, convidareite. Como sei que che gusta o arroz con leite. Ese terá no vídeo, ela, no vídeo que me mandaste ti, que cante ese. Sí. Pois miña nai estaba tocando a tonada da muñeira, porque despois con leite que lle gustaba, porque era da muñeira, tiña outra tonada, pero a canción este, podo cantar a calquera maneira. Penso eu, que eu non sei, que non entendo nada. Ai, é ben bonita. Agora cantades as que estás enseñando en É que se saben todas eles. E vostede que iba a dicir, cando empezou a ir ás clases, alá? Empecé a ir ás clases despois de que vendemos todo, que nos retiramos os dous, así que puxamos todo en orden, porque claro, houve compañeros de os costos en orden. Empecé a ir ás clases, empecé a ir a manualidades, a pandeirete, a baile regional, a baile de salón, que o baile de salón é un... ¡Oh! Bueno, oye, non lle dabas tan mal, Ai, baile moi ben, moi Non ben. lle dabas tan mal. Ben, de verdade, De verdade, moi lle dabas. que daba xeito, non daba. Eu sempre de muller, porque de home non se me dá. Porque había moitas experiencias, pero había poucos homens, porque os homens daban vergonza. E daquela había unhas rapazas que facían de home, e eu facía de muller. Pero miramos que vai, eu paso no bolesto moderno, ole, volta para aquí, vira para outro lado. E muller, e jote, e pandeirete, cantamos, manualidades, así. Había unha asociación que daba bastante, daba gusto, estábamos aí moi ben compaginados, había aerobe, había baile... Sí, aerobe tamén fun, sí, aerobe. Había baile de regional, había pandeireta, Baile de salón, de todo. Eu